Grave perigo de auga para encher un cesto, editorial Edelvives 2003. Unha agradable mañá do mes de Sanxán, aí polas 10:30, Artemio Vilar Rebordaos, de 66 anos de idade, natural e veciño de Lugo, casado, pai de 3 fillos, avó de 2 netas e mestre xubilado, saíu da casa coa xa intención de dar unha volta aproveitando o bo tempo. Chegar, se cadra, ata o parque e parar ali unha amiga para ler algunhas páxinas da novela que levaba no peto da americana. Ao pasar cara ao interior, unha das portas da muralla, e quen sabe se influenciado polo moito rebumbio que nos últimos tempos se está a argallar ao redor do monumento, determinou subir ata o adarve, algo que non fixera dende había xa bastante tempo, e comprobar dende alí como andaban algunha das cousas da súa cidade. Xa arriba, foise chegando ao peitoril exterior e nunha arroutada nada propia dunha persoa razoable e comedida como a él, decidiu sentarse na parede, coas pernas para fora, e nesa posición dedicarse a ler no libro. Acordaba ter feito algo semellante cando era un rapaz novo e pensou que xa lle era tempo de repetir algunhas cousas. Ollou ao redor para comprobar que non había ninguén que puidese malinterpretar a súa actitude e púxose ao labor. Compre recoñecer que houbo pasar algúns traballos non previstos para conseguir tomar unha postura axeitada no muro. Logrouno por fin, sacou o libro, abriuno pola páxina que tiña sinalada e, coa meirande naturalidade do mundo, concentrouse na súa lectura. Como é lóxico, non pasou demasiado tempo antes de que a xente, tanto a que andaba en chándal e alazando por riba da muralla como a que circulaba polas beiras rúas da ronda exterior, comezase a se fixar na pouco usual conducta do home. Disparáronse as chamadas desde os teléfonos móviles ou aos grupamentos de persoas, os berros aconsellando, os avisos aos medios de comunicación e, naturalmente, pasado xa algún tempo, o rebumbio de sereas. Don Artemio seguía atento á lectura da novela e aínda tardou en se decatar do barullo que se estaba argallando arredor del. Os fotógrafos, as cámaras de televisión, os locutores de radio transmitindo en directo, as luces intermitentes e máis as ordes metalizadas dos altofalantes collerono por sorpresa e non soubo reaccionar. «Si eu non fago mal a ninguén», acertou a decir sorprendido antes de que con grande aparato 2 ou 3 barudos rapaces uniformados tirasen del cara atrás entre os aplausos fervorosos da multitude que os observaba. Levaron ao home, que non opuxo resistencia ningunha, e eran daquela as 11:20. Pasada unha hora non se falaba doutra cousa en Lugo. Ás 12:30 había, contadas polos axentes da policía local, 9 persoas, de varia condición, sexo e idade, sentadas na parte alta da muralla, coas pernas penduradas para fora e lendo cada unha no seu libro, o que daba lugar a un problema non previsto, dada a dificultade que supuña repetir en cada un dos casos a parafernalia toda utilizada para don Artemio. Houbo que tomar un tempo de reflexión antes de decidir, por parte daqueles a quen corresponde, o tipo de actuación máis axeitada. Pero ese tempo resultou vital. Polas 6 da tarde eran xa ao pé de 50 os lectores pendurados no monumento e saían nos telexornais de todas as cadeas. Chegou a noite. Ninguén sabía que facer e a cousa pareceu acolgar algo, pero do outro día, xa de mañá cedo, o número de lectores que nos muros se colocaran chegaba ben ao 100, e xa non se sabía como poñer couto a aquel fenómeno. Teléfonos, faxes, correo electrónico, xuntanzas varias, discusións e, como non podía ser menos, consultas a Santiago e a Madrid,
que aínda hai quen as cree definitivas. Isto pode ser grave, está aparecendo nos medios de comunicación, e non soamente en Lugo hai murallas. Está Ávila e máis sitios. Lembrade a chea de castelos que hai no país. E esa teima actual de imitalo todo. Xa sabemos o da globalización. Son moi altos eses muros. Haberá que consensuar un plan de choque ou algo semellante. Naturalmente que é perigoso, un auténtico desastre. Imagina que se espalla o costume. Non quero nin pensalo. Milleiros, se cadra millóns de cidadáns lendo libros á vista de todo o mundo.